Pois bueno, estamos aquí un día máis con Islets. E vedes que levo máis de 6 horiñas, 35% completado. E o último día quedeime aquí nos xardíns colgantes, xusto diante dun boss, ao cual xa lle dei 2 tries. E deime conta de que este boss creo que me vai costar. Dá má sensación de que vai costar. Bueno, non me fixei, pero creo que non tiña forma de... Creo que non había paredes ás que amarrarme, non? Ou que sea factible, a mellor sí que é factible, non me dou de conta. O caso que vin ao principio é que hai que ir movéndose entre dúas nubes que ao pisalas desaparecen, e as bolas que tes que cruzar, as bolas que vai disparando polo medio. Entonces esa parte creo que se me vai dar fatal. Bueno, acabamos de confirmar que as paredes non me podo botar. Xa vedes por qué. Xa me olvidaba dese detalle. Entonces nada, vamos co terceiro try. Bueno, falando de ese ataque. Hostia, eso comín, no, lol. Pues nada, este try xa vai ser horrible. Horrible. Como vedes, o das bolas. Vale. Claro. Bueno, a ver. Vamos a ver, Gaby. En serio. En serio. Vale. O típico que se che fa no teu canal non che iba a gustar, pero ti entras a cañón. Vale, Gaby, lo capto. Como vedes, o primeiro try foi unha puta basura. Pero bueno, vamos a ir. Vai ser isto a tónica habitual do principio do stream, as mancadas. Xa dixen no título que se ven o tilteo. O que me fastidia deste ataque que acabades de ver é que ainda non son capaz de esquivalo. Vale, desapareceu unha nube. Hostia, ir por... Bueno, xa me deixo matar. Bueno, que ver facer bif? Pregunto. Ver facer bif? Porque parece, non digo por nada, Parece que ver facer bif. Se non fora porque eres amigo meu, diría que é a facer bif, Me cago en diola, macho. Adiós ao vídeo de YouTube, xa mo jodestes. Vale, vamos alá. Hostia, tío. É que non o dou esquivado. Merda, saltei... Oh, pensei que saltara moi pronto. Vale. Buah. Vale, ao final isto non é tan difícil de esquivar. O peor é o das lanzas esas laranxas. Este non o dou esquivado. É que me dá unha sempre. O sea, sempre me dá unha. Non son capaz de esquivalo. E cando... Vale. Aí pisei mal a nube. Xa me puxe nervioso. En modo YouTube. No, simplemente os vídeos vou non subir a YouTube. O que pasa que ti non estás na onda porque ti só entras nos streams e marchas, entonces casi nunca te enteras do que comento. Vale, vamos alá. Bueno, a miña canal de YouTube supoño que xa fará 100 anos que na ves. Entonces, bueno, estamos vendo que Gaby está me conseguindo tiltear antes de tempo. Confirmamos. Xa non o xogo, senón Gaby.
Estame conseguindo tiltear, confirmamos. Puto Gabi, Puto Gabi, Estame tilteando, tío. Gabi, estás me tilteando, tío. Eu fago edición, non son un vago. Que eu sí que teño atención aos detalles. Teño atención aos detalles. E son perfeccionista, non como outros que o din e non despois... Bueno, perfeccionista tampouco me consideraría porque sempre teño errores. Sempre cometo errores, como a toda persona. Pero bueno. Factos. Sí, xa me tilteaste, estou cho dicindo. Boas Faron. Que pasa, Gabi? Si, a mellor vense máis Beef, porque xa que ti empezastes. Estame dando ventilador, pero a mellor co que me quentas ti agora non é suficiente. Se me distraes mentras estou cun boss que ainda manqueo sin necesidade de tal, pois ainda me tiltes non me axuda. E teño o puto cable porque se me quedou os cascos sin batería. No, acábalo de mencionar ti. E creo que o mencionastes mal, by the way. Porque se non está non aparece a mención. Bueno, vamos a poñernos serios. Ahora sí, o que pasa é que este ataque sigo sin poder esquivalo, como vedes. O sea, o ataque dos pinchos laranxas sigo mo comendo, tío. Non teño maneira de esquivalo. Ben. Nada, tío. Non son capaz de esquivar ese ataque. Buah. Xa me puxe nervioso. Nada. O problema no das bolas é que como te equivoques condicionache moito, O sea, penalízache moitísimo. Porque non só xa vou morrer agora porque este ataque non son capaz de esquivalo. O sea, teño un problema con este boss. Oxe Epic non estivo... Hostia, non mirei o que deron. Pois agora o que o diz vou mirar. Vou mirar o que deron. Ah, para! Si, xa sei o que deron. Un dos xogos xa o teño, de feito. E o outro é, creo que contido dun xogo que é free to play. Sí, un dos xogos non é un xogo, é contido da un xogo que é gratuito, se non me equivoco. E o Fist este eu xa o tiña, xa o deberon regalar nalgún momento. Boas Throwmaster. Hoxe vas ver moitos Fs, Bueno, ou vas ter que te lo dedo na tecla esa. Sí, correcto. En resumen queda así. Hostia, no teclado teñen a W pa... What? Hostia, é que acabo de fixarme que aquí no teclado a W para interactuar. Saltar no S, disparar co D e facer a evasiva co A. Curioso. O sea, usas as flechas e despois W a SD para habilidades. Sí, correcto, Throwmaster. E o tilteo xa o estou desde o minuto 1, que Gabi fixo a súa aportación. Cousa que non é difícil, reconozo que non é difícil caber. É que este ataque non sei esquivalo aínda, tío. Non son capaz de esquivalo aínda, tío. E bueno, este sí que son, pero co mismo con patacas.
Se lle vedes o punto débil a ese ataque, decídemo, por favor, porque non nos son capaz dar rolos. Hostia, gran consello. Hostia, puto zoom. Hostia, falando de saltar. Gracias, Drummaster, pero a verdade era fácil, Ahora xa me puxe nervioso, vou me deixar matar. Hostia puta. Pois quedei en evidencia, recoñezo que quedei en evidencia. Teño que dicirlo, aí quedei en evidencia. Quedei en evidencia total, Solo tiña que facer evasivas, tío. E aquí casi me como ese ataque, xa. Solo tiña que facer evasivas, señores. Bueno, en serio me comín aí ao final. Este boss vai poñer a prova, sin duda, a miña paciencia e o meu tilteo. Trumaster, dime, non saltes. Manolo, automáticamente. What? A ver, xa vou morrer, pero terei que entrenar. Ao final terei que entrenar, porque... Bueno, nin a evasiva me salva. Sí, de feito chamas así o boss. Bueno, hoxe, ahora a pregunta vai a ser: pasarei este boss hoxe? Eso xa me preguntaron, non sei se no último stream ou no penúltimo. Tío, funcionou unha vez e xa non me funciona máis. What the fuck? Nada. Ui. Nada. Uf, moito teño que mellorar aquí, Moito teño que... Vale, irei ou que? Non me podo deixar distraer por Gabi, tío. Non me podo deixar distraer por ti, amigo. Ah, no. Sigue tal cual no último stream de Monster Hunter. Vale. A ver, é que fajo, beber un chupito cada vez que morro. Acabo borracho en 20 minutos. Acabo borracho en 20 minutos. E despois basicamente merda, tío, por que salto? E despois basicamente vou morrer seguido, porque unha vez que este baixo os efectos. É que xa non son capaz nin de chegar á segunda fase do boss, tío. Nada, tío. Catro xa convencindo. 3 no, 4 mellor, porque morre moito, está morrendo moito. Está morrendo moito. É que se teño que levar a conta xa me vou perder máis aínda. E de vos non me fío. De vos non me fío. O que si vou facer unha cousa. Estamos no minuto 21 do stream. O sea, para dentro de 10 minutos, se ainda non cheguei á segunda fase do boss, é dicir, se chego ao minuto 31
do stream e aínda non fun capaz de chegar á fase 2 do boss, é dicir, cando se cabrea, vou pola botella. E despois xa vos digo cando veo o chupito cando non. O sea, que teño que mellorar moito en 10 minutos. Non hai maneira, ti. Sempre me dá. Ese ataque sempre me dá. E este casi tamén. Este casi tamén. Confirmamos. Agora veñen as bolas. Nada, xa vou morrer porque este ataque non dou esquivado. Aí non sei que me está dañando. Non sei, neste caso que me acaba de matar, non sei o que foi. Non sei se é que as espiñas deixan un rastro que che fai dano. A verdade é que estou... Claro, que... Ah, o sea, o verde tamén fai dano. O verde. Hostia, pues pensaba que no, Lolazo. Vale, Manolo. Pues non sei como facer. Así. Terei que ir dun lado a outro do mapa logo. É que pensaba que o verde no, tío. Que era como fondo. Ahora entendo por que me danaba sempre, joder. Pois vaya mancada a miña, sabes? Hostia, comerme eso ainda foi peor. Quédame 7 minutos. Menos de 7 minutos. Mal. Mal. Suspenso. Buah, tío. É increíble, tío. O malo que son. É increíble o malo que son, tío. Increíble o malo que son. Vale, non sei. Vou pillando o truco. Basicamente, o erro é que me estaba precipitando eu. Pero moitísimo, ademais. Quedo me corto co salto. E outra vez corto. A mí non me chames influencer, Eu non eu sí que non influyo en nada. A quen influyo eu? A quen influyo eu? En tal caso a min tomádame como exemplo do que non debe de fazer. Salvo que queirades, non sei, manquear. Non sei a Gabi se lle dá rabia que lle chamen influencer, pero
Eu de influencer non teño nada, non teño unha lexión de miles de seguidores ás miñas espaldas. Sí. Ainda que tampouco que teña moitos. Merda. La he cagao. Cagueime encima. Cagueime encima. Non me podo despistar, tío. Non me podo despistar. Merda. Uf, pensei que morría. Non ten modo on rage. Ah, vale. What the fuck? A ver, xa non teño que ir pola botella, en principio. Agora a xente vai se defraudar. Se estou a altura, eso xa é moito dicir, Moito dicir eso. What the fuck? What the fuck? No, Manolo! Pensei que volteaba pinchos outra vez. Hostia puta, que ataque, chaval! Nah, neste xogo non dan vida nunca. Neste xogo non dan vida nunca. Al menos de momento. O sea, podeste curar. Curaste nos puntos de salvao. E agora deronme unha mellora. Non sei, bueno, no penúltimo string ou no último, deronme unha mellora que me permite curarme nos portais. Pero quitando eso, o xogo non é como no Hollow Knight, que tes un recurso que te permite curar. Estaría ben que o xogo che dera a opción de curarte ca munición, por exemplo. Viría o factible, o sea, a munición, esto, recupéralo ao pegar. Igual que no Hollow Knight ganas as almas estas ao pegar, pois tería sentido. Imaginadevos que houbera forma de curarme que non o saupera hasta agora. A ver, co xogo non mo dixo, entonces. O tema é que ti recuperas esa munición tamén ao guardar. Entonces, eu vería normal que para curarte gastases 3, 4 ou 5 puntos de munición para poder curarte ainda que fora solo un punto de vida. O sea, un golpe do que che suelen pegar, vamos. Pero no, tío, son uns miserables. Bueno, vai ser longo, pero eu creo que máis ou menos. Vale. O que pasa que ese ataque que vin cando me matou non me gustou nadiña. Non me gustou nadiña. Hostia, saltei moi pronto. Usei o doble salto moi pronto. Hostia, casi a cago aí. Vale, agora fai máis lanzas.
Ahora las bolas. Vale, fixeno mal, porque deixei que se estenderan moito. O que pasa que este boss tarda en meterse en enrage. Vale, calculei mal ese salto. O sea, non é xusto a mitad de vida. É máis tarde. Vale, cabreouse. É que o terceiro punto non o acabo de entender. What the fuck? Vaya peido acabo de ter. Vaya peido acabo de ter, señores. O peido. O peido. O peido, señores. Era demasiado. Demasiado peido. Por que non me... Por que o ataque máis simple non o esquivei? Algo moi único. Eso sí que merecía un puto chupito, Hostia, tío, eso sí que merecía un chupito, Wow. É que eu creo que me caguei, simplemente. Cagueime. A ver, creo que a estas alturas sabistedes que realmente o chungo deste boss é esquivar as bolitas esas. Tuven o peido do mundo no primeiro aquí cando as esquivei, pero o resto é facilmente esquivable. Que pasa? Que se te equivocas, pois vaste comer daño, non hai máis. Se te equivocas, lastimas. Vale. La cagué. ¡Hola! Vaya cagada. Hay cagadas que merecen vivir chupito, La verdad. Estamos buscando. Vale. Bueno, confirmamos que me estou cagando por min. Flechas nunca as uso, como sempre, porque son inútil. Se estuvera performando ao máximo nivel, xa este boss estaría morto desde fai 10 minutos mínimo. Eso é que non estou performando. Pero bueno, vamos alá. Peña, ahora sí, vou performar. Peña, vamos. Performando. Mira como performo, Mirade como performo. Mirade. ¡Epa! Performando. Ui. Mirade que ben performo. Mirade que como performo, Oye.
Que performance. Bueno, se cagarse é performar, estou non facendo ben. What? Ah, vale. Perdón, debullador, non che entendera. Igual que antes dixen que se no minuto 31 non chegaba ao modo on rage, agora teñome que motivar de alguna maneira. Se no minuto 50 non pasei deste boss, vou pola botella. Porque xa me estou quentando. Vale, xa caguei. Vale, rectifiquei a tempo. Vale. O sea, podes deixarte de manquear tanto. Ainda que creo que é moi imposible pedir que eu non manquee. Que opinades? É posible que eu non manquee? O sea, estou me comendo casi todas as bolas, tú. E antes perdín por comerme ese ataque, O máis fácil de esquivar é co mínimo, tío. O sea, wow. Wow. O máis fácil de esquivar foi o que me comín, Wow, golpeoume eso. Non se pode apurar moitos saltos, Confirmamos, que non se poden apurar moitos saltos neste xogo, neste boss. As bolas outra vez. Hostia, vaya bugazo aí, a planta. Podía morrer a forcada ou algo así. Xa non chego ao modo on rage outra vez, Xa non chego, Bueno, vou seguir fiel a miña palabra, pero xa me daba ganas de ir pola botella xa, Así de quente estou. Joder. Ai, mi mamma, pisei a nube. Nah, cagome vivo nesa mierda.
Facía máis daño se estaba con pouca vida ou non? Como era? Non me acordo. Igual me equivoco co Hollow Knight. No Hollow Knight había un amuleto que facía eso, pero aquí non sei se me pareceu ler que había un efecto que facía eso. Vale, ven o chungo. Este ataque esquiveno de peido. Pois é putada, porque iba ben agora. Solamente que cheguei a esa última fase que a vida tocadísima. Pensei que xa iba a safar deste ataque, tío. Xa me viña o modo Enrage. Ven agora. Ahora. Oh, esquivei moi pronto. Vale, buena. ¡Ah! ¡Ah! GG! Antes do minuto 50. Semilla recollida. Tiña aí razón debullador, Bueno, era Zoom Master, pensei que dixera debullador, porque me salides 9S2 con violeta. Zoom Master, As dúas recomendacións de Zoom Master deronme a partida, Sí, señor. A verdade que non era tan difícil. De feito, estou vendo que basicamente bueno, apareceme violeta no OBS. Sí, perdeste este bo brasileiro, efectivamente. Throwmaster apareceme en un color así verde lima no Twitch, no navegador. Pero do debullador ti aparecesme morado tanto no OBS como no navegador. A ver,
Difícil non é. Difícil non é. O que pasa que eu sou un manco. Non hai outro, o sea. Que pasa? O xogo sí que este é o típico xogo de ensayo e error, é dicir, primeiro vas ter que tragar algúns ataques hasta que te aprendas o patrón e despois quizáis unha vez, se tes a suficiente habilidade, eu creo que este boss difícil non é. É bastante fácil. Que pasa? Que eu sou un manco e ademais tuve axuda, porque aí os consellos de Throne Master e tal, cando me dixeche dos outros toxos aí, foi clave. Ves, Grim Pesadilla do Hollow Knight, ese sí que o podemos confirmar. Bueno, e incluso o Destello. Eses sí que son bosses difíciles. De momento, os deste xogo, eu teño que dicir que non son difíciles per se, sino que simplemente a mí me están costando porque me cago por min. É que eu reconozo que me cago por min, o sea que póñome nervioso, de feito, cando xa vos dechedes conta ahora, os saltos que facía para evitar as bolas, había veces que os esquivaba perfectamente e outras veces non. Moitas veces cando me comía un ataque, de feito que me pasaba no Hollow Knight, é que moitas veces aguantaba sin que me pegase o boss, pois un porrón de ataques, pero era comerme un e veñan todos detrás. Morría seguido porque era comerme un ataque e xa me puñía nervioso, non era capaz de volver, descentrábame, non era capaz de volverme a centrar. É un defecto que teño eu, reconozo, é un defecto que teño desde que empecé a xogar a videoxogos. Por eso tamén eu reconezo que evito certos tipos de xogos porque non teño paciencia. Non teño paciencia para eles. Hai veces que tampouco me gustan, pero hai nalgúns xogos que eu non teño paciencia. Hai nalgúns que sí, pero nestes de ter que repetir o patrón 20 veces sin equivocarte, é que te equivocas, xa te poas nervioso. Bueno, deume unha gran semilla. E a ver agora que me sale, que planto aquí, aí. Encontraches ao meu amigo. É mono, verdade? Gracias por devolvermo. Bueno. Isto que é unha plataforma, sí. Vale. E agora aquí que hai unha habilidade. Hostia, un hueco pequeno. Isto que vai ser a habilidade que vai copiar a morfosfera de Metroid. Xa me estou vendo. Dispara flechas e teletranspórtate hacia elas. What the fuck? Uso disparo salto para atravesar espacios pequenos. Para cambiar entre tipos de flechas pulsa el RT. Con disparo salto activado mantén pulsado o botón de disparar flecha e logo solta para teletransportarte. Debes estar de pé para usar esta flecha. O tipo de flecha mostrase baixo a barra de saúde. Hostia, la madre que os pareu. A madre que os pareu, tío. ¿Por que digo isto? Por que me estou cagando? Porque esta habilidade van a usar nos seguintes bosses. O sea, vou depender desta habilidade nos seguintes bosses casi seguro, tío. Casi seguro, tío. Bueno, pensei que era de outra maneira. Pero, bueno. O sea, non a podo usar agora outra vez para atravesar aí. O sea, aquí agora non podo volver. Son inmune mentras fago ese salto? É unha pregunta que teño agora.
Que non sei, pareceme como un dash pero con lag. Porque tens que esperar a que apunte. Polo menos non gasta munición, é o bo que estou vendo. O sea, se non teño munición podo usala igual, entendo, non? Correcto. O que pasa que non me dou de conta eu de pequenos espacios así que nos que dependa desa habilidade para pasar. O sea, non teño na miña mente ahora un espacio. Vamos, non me estou dando eu de conta agora. Igual aquí había un. É que non o sei. A verdade é que non teño nin idea. Vos dades vos de conta de... Ah, creo que sí que había algúns lugares con tablas, pero non me dou de conta onde estaban, tío. Espera, deixademe ir mirar unha cousa. Pasa que aquí non había punto de guardado. Hostia. Acábase de minimizar o xogo. Acábaseme de minimizar o xogo. Espera, vou guardar. Bueno, realmente non é que necesite guardar. Pero acábase de minimizar o xogo porque sí, porque sei como que detectou un clic fora do xogo. Esperad, vamos aquí. Aquí, vale. Para mirar si por ahí había un hueco de esos. Ay, no, aquí non había hueco, no. Aquí non hai nada. Pois... terei que explorar outra vez algunhas zonas para ver se hai algunha abertura desas. Porque nesta illa creo que ahora mismo non hai nada máis que teña que facer. Creo que podía ir para arriba. Oye, quero contratar a alguén para que limpie os tubos de escape do meu barco. Non podo facer cartos a cambio, pero é unha experiencia impagable. Xa me dirás se te interesa esta oportunidade. Toca tos huevos. Está aquí o rato este vacilón. Hostia, este muro non o vira. Este teito. Ah, bueno, igual sí. Que me dan os piratas do ceo. Pero levan claro, pois lévano claro, porque non teño nada claro que me puedan robar. Si este xa o vira. Hostia, unha cama aquí de alguén. Un boss, estaba clarísimo. A rata mecánica. Hostia. Estame rodeando.
no, que non é difícil, pero estou me comendo ataques por gilipollas. Buah. Rage. Estou me cagando. Tiña razón aí, brasileiro. Vou ter que poñer nos pañales. Vaya, hombre. Supoño que leva a outra isla, a outra illa diferente, o vos ese, non? O sea, que che levará, abrirá o camiño a outra illa. Hostia, cagada, Ah, rodearon. Quedó a nada, Quedó a puto nada, Hostia, este bicho. Hola, Ico, gracias de novo por devolver ao meu amigo. Quería recuperar o tempo verde, así que fume tróxeno de vacación. Sempre quería visitar o burato porque hai moitas moscas para él. Pois acabo de quedar o boss a punto de caramelo e eu, como me caguei encima, pois nada, toca volver a empezar. Vamos co terceiro try. Difícil non me parece porque xa vedes que no segundo try xa quedou a nada. Ademais, creo que hai unha mellor forma de colocarte para evitar que os ataques sean tan difíciles de esquivar. Pero bueno. Bueno, me comera eso. Bueno, pues nada, estou me cagando outra vez. Xa nada, estou a nada. Vale. Ahora atendín ao chat. Boas, Adrian Moore. Ou Moure 26. Benvido. Nada, este try foi malísimo. Este try foi malísimo. Confirmamos. Confirmamos que este try foi malísimo. Aí liei, Aí liou mami. Bueno, estou liando eu. Vale, creo que hai un truco aí que lle pillei. Merda. Guai, comíme eso. ¡Ah! Pensé que ainda me quedaba unha vida. Lol. Pensé que me quedaba vida ainda. Despisteime da vida desta vez. Creo que mocequei moito en facerlle aí daño a toda hostia. Pois nada. Está o chat moi calado de repente.
Antes estaba moi activo co anterior boss, pero ahora... Merda, tío. Xime nervioso. Quitan moito eses ataques, non? Por eso morro tan pronto. Vale. Vale. É que eu non sei canto daño me estaba facendo. Estaba tan centrado en esquivar as bolas que ni siquiera me fixaba no número. Eu non sei se me facía daño de 7 en 7 ou me facía máis. Porque xuraría que, por exemplo, co Bosco que estaba antes, aguantaba máis golpes. Pero con este é como que me mataba bastante rápido. E ainda así ao final quedei a nada. Sí, efectivamente aquí hai unha illa. Isla, o sea, Illa Lupina. É brasileiro pedindo que fixera un perfect. Onde vai? Bueno, aquí non podo facer TP. Hostia, pois sí que hostia, vaya bug do xogo, non? Que che deixe facer TP a un portal que ni siquiera visitar aínda. Esto creo que o xogo non o considerou. Non me faltou moito, bueno, pero cagueime a última hora. E xa sabes que unha vez me como un ataque. Vale, bichos novos porque é unha illa nova. Aquí hai unha cousa que quero saber. Ponse en vermello. Se o obxectivo se no... Vale, sí. Vale. Podo atravesar os bichos sin recibir dano. Eso é o que quería saber. Ainda así, contra este bicho non era o mellor exemplo. Bueno, antes de nada. Quero facer unha cousa. Quero ir mirar se podo comprar algunha mellora, porque teño bastante pasta acumulada. Vale, aquí necesito 3 pezas. Vale, a ver. Este que me dá por 2500. Marcadores de mellora. Non os teño, pero eu creo que isto non me vale a pena. Isto creo que é máis ben para late game. Se te interesa realmente apurar as melloras ou desbloquear todo. Vale. Vale. Vou comprar saúde. Vale, vexo que a saúde sigue valendo 4,20. De 29 a 30, verá.
Mellora activada. Ah, sí que aumenta. Espada reforzada. Creo que ahora esto me convence más. Vamos a comprar aquí. 800. Vou comprar... A flecha tamén pode ser útil mellorala. Non sei que opinades. Non sei se é tan determinante a flecha. Vou reforzar a espada outra vez. Despois a seguinte mellora será as flechas, seguramente. É que, basicamente, non sei se máis adiante habrá outras cousas nas que gastar as moedas do xogo, pero realmente, si solo hai isto, pois que mellor que aproveitar, non? Para... espera, aquí que poña Illa Lupina. Temos unha mellora, o núcleo, 2 pezas para a embarcación e 15 melloras. O sea, aquí nesta illa solo hai unha das melloras. Bueno, tamén hai que decir, o sea, habilidade. A arma da nave considérase unha das melloras. Pensei que estas habilidades solo se limitaban ao teu personaxe. O sea que basicamente solo me quedan 3 habilidades por desbloquear. Pero bueno, o xogo xa falamos, xa mencionei moitas veces que o xogo é cortiño. Levei, de feito xa levo 7 horas. Seguramente os pros, seguramente tamén, os pros no tempo que eu levo xogando xa o pasan, pero de sobra, porque hai que pensar que eu no que máis tempo perdín foi nos intentos, entrais dos bosses e toda a pesca. Que sale de aquí? Hostia, noso amigo. Hola, Ico. Alégrame que chegar hasta aquí. Recibiches as miñas cartas. Esta chuvia teme bastante frita. Corre o rumor de que existe unha tumba nesta illa, así que estou buscando por todas partes. Xa me dirás si ves algo. Vale. Hostia, pois ese punto... Claro, é que o punto de daño... Claro, ao facer 2 golpes é un sumatorio. É unha tontería o que acabo de decir, pero realmente o que me refiere é que estes bichos aguantábanme, creo que 3 golpes antes, e agora de 2 xa os mato. O que foi aumentar 2 veces o daño. Hostia. Pensei que me iba a salir un NPC e vaya NPC me saleu, sí. Vale, esta auga fai dano. No. Sigo dicindo, bueno, non sei se realmente habrá esa necesidade, pero igual unha das habilidades pode ser poder sumerxirse na agua. Van a aparecer enemigos, vale. Que podo atravesalos sin que me daño, me refiero. Estou por aí facendo de guerreiro, volvo enseguida. A señal, pero non sabemos de que. Non sei se é un vendedor. Pois non sei como chegar aí, pero iso é imposible.
Vale, aquí xa nos efectivamente teño claro, agora sí que teño claro que sumerxirse na agua vai ser unha habilidade. O sea, poder bucear vai ser unha habilidade do xogo. Está clarísimo. E voar ou conseguir facer algún tipo de salto alto tamén. Porque xa me diredes como chegaría ao rollo de aí arriba se non. Ou andando polo teito, mellor. Non sei. Hostia, e agora como fago para chegar aí? Vale. Hostia, que casi morro. Non sei onde estaba o de guardado, pero vou morrer. Vale, aquí podo curarme. Hostia. Vaya bicho. Non te molles aí fora, non vai a ser que te resfríes. Hostia, vaya consello me dou. Vaya merda de consello, ¿no? Vale, vale, aquí temos que usar a nova habilidade. Podredumbre olvidada. Uy, uy, uy. Hostia. Mancada, manoloide, número. Hostia. Pues vou morrer. Vale, se o golpeaba non me mataba, pero como non o golpeei, obviamente tiña que haber morto. Tamén o de que cando explotan os bichos fan dano, o sea, a explosión dos bichos é lanzar dúas flechas aos lados. Pues vaya, tampouco me parece a panacea esa movida, pero bueno. Me voy a acostumbrar a esto porque... Me pasa que a habilidade esta solo podes facer estando de pé, como xa o decía antes.
Hostia, que fun por un sitio diferente antes. Antes non subira por aí. Ah, bueno, antes subín. E agora siguen reta a dereita. Bueno, igual subo agora. Mira, tiña un salvado aquí, lol. Que yuyu dá este sitio? Isto non son simples estatuas. Antes eran seres vivos como a ti e como a min. Pero isto foi antes de que chegara a bruxa de pedra. Convirteunos a todos en pedra para que esta aldea quedara conxelada no tempo pa sempre. Este xusto polo que eu estou aquí. É o meu destino. Veño dunha familia de xeracións de guerreiros e teño que manter vivo o legado. Pode que non sea o máis forte, nin o máis rápido, nin o máis grande, nin un moi bo guerreiro en xeral. Pero se non mata a bruxa de pedra vou a defraudar moito a miña familia. Así que eso ten que valer para algo, non crees? Este que é o que vivía naquela casa que vin antes. Pois estos son personas e estou nas matando. Son un asesino. Son un asesino. Estou matando xente inocente. Total, volve a aparecer. Que crueles os do xogo, non? Estes bichos que parecen Totoro. Vale, vamos a ver. Vale, Manolo. Vale, Manolo. Lucíndote. Acabo de lucirme de carallo. Bueno, teño 30 de vida. Se recibo 2 golpes de 8 son 16, o sea, ahora quédame 14. O sea, un segundo golpe xa non o aguanto. Ainda que creo que o xogo sempre che deixa con 1 de vida. En vez de morrer, creo que sempre quedas con 1 de vida. Como se tuveras unha cinta focus. Non me espero perfectamente. Sí, correcto, acabadelo de ver. Como pude manquear de semejante maneira? O sea... Bueno, a nadie le importa, nadie ni nada. Vale, no pasa nada. Cago muda. Que me dá cague, xusto chego aí. Ui, case me dá, Que fixo... Pois hai unha habilidade, efectivamente. Vale, a ver que habilidades me dá. Porque morrín creo que 2 veces para chegar aquí. Salto doble dispara proyectiles hacia abaixo. Sin duda creo que é a mellor das 3 con diferencia. Wow. O sea, que sin duda, tío. Non sei eu se vou facer moito dano eu con este ataque. Pero bueno. Non vou ser eu quen lle diga que non este. Vale. Bichos. Te recorda a un boss do juego, ¿no? Bueno, un boss.
un perfect, ante bichos que nunca vira, A ver, é unha tontería, pero eu non solo facer eso. E isto tampouco. Pago 5 de daño. O sea, eso, o proyectil que dispara hacia abaixo, entendo que fai o mismo daño que as flechas. O sea, se mellora as flechas, entendo que o dano que fai ese ataque tamén aumentará. Hostia, que lanzo esas outras. Que hai outra bruxa arriba. Sí, confirmado. Ave gris. Ou can é? Ajá, xa che teño. Bruxa de pedra, ahora prepárate pa chorar. Vale. Xolín, pensaba que eras a brulla... A bruja... a meija. Estou dicindo bruja, pero sería meija a traducción, ¿no? Meija de pedra. Menos mal que non o eras, porque... traballei un montón para porque me travei un montón ao falar. Levo moito tempo preparando para ese momento, así que tenme que sair perfecto. E cando encontre a amiga de pedra real, o meu discurso será tan bonito e conmovedor que lle dará igual se a derrota. LOL. Oh, fuck. O sea, por aquí non podo pasar. ¿Servirá de algo esto? No. Hostia, esta habilidad non se pode cancelar. Oh, non podo conseguir a habilidad. ¿Habrá entonces algunha habilidad que me permita ou abrir eses chismes ou directamente pasar polos pinchos? Hostia. Ah, puedo pasar por esto. Ah, porque esto teletransporta, che. Espera un momento. Sí, pero aquí no me puedo teletransportar. No, esto no atraviesa. Curioso esto. Vale, é que me pareceu curioso que che puxeran sempre unha abertura pequeniña, como dando a entender que te vas a colar por aí. Por eso antes chegara a decir o da bola de Samus. Pero non, é que non podes atravesar incluso paredes sólidas. Ah, vale, por aquí non estuve. Un salvado aquí. Vale. Vale, teño que vencer aos bichos.
Mismo ataque. Es un manco. Vale. Selecciona unha mellora. 200 de cartos, aumento de escalada ou 200 de cartos. Como vos dixen, iba a chegar un momento no que só me iban dar cartos. E confirmamos que chegou ese momento. Pois vou dar cartos, veña. Porque da velocidade de escalada acabareina escollendo. Pero pareceme bastante inútil, porque realmente cando saltas xa escalas máis rápido, dándolle a saltar aquí. Xa escalas máis rápido. Non sei que me vai aportar a mellora de escalar máis rápido. Ou é que ainda incluso incluye o salto, sabes, en plan que escale, pero que escalar así de rápido xa me parece está ben, o sea, non entendo, a verdade, bueno, de feito non hai que darlle así, non hai que pulsar repetidamente. Se mantés o botón de salto xa escala así. LOL. Eu pensando que eran saltos mentras estabas pegado na parede. Máis rápido entón. Isto xa me parece bastante a unha velocidade decente. Hostia, que se me foi a olla, tú. Olvideime desta mía. Vale, vamos a ver. Vou guardar un momento para curarme máis que nada, porque eu teño aquí ao lado. Estaba aquí, non? Sí. Vale. Por certo, como le va de la calor aí no chat? Que é o que dicía antes, realmente lo que levamos de verán non é que tuviéramos moitos días de calor, pero hostia. Vale. Co mismo ataque por poñerme nervioso. Vale. Van a aparecer bichos. Hostia. Casi me matan, ¿eh? Porque aí pensei que me iba a aparecer un terceiro. Non me fixei ben. Vale, falei adiantado. Bueno, fixo falta que aparecera un terceiro, pero, o sea, máis bichos aquí. Aquí está unha habilidade de gratis. Vale, os ataques fan máis dano canto che queda pouca saúde. Vale. A ver se aumentei a velocidade de escalada en vez da de disparo. Porque eu, para min, que unha das mellores que me daban a menudo era a de escalada. E parece que escalo bastante rápido ahora, non sei. Vale, pois vou coller esta. O sea, ahora mismo teño pouca saúde. Entonces entendo que ahora mismo xa faría máis daño. Aquí hai un portal, entonces xa me podo curar. E vou guardar. Porque xa sabedes que é importante. Bueno, creo que aquí tamén hai un punto de salvado, pareceume ver. No.
Hostia, que puta mierda esa fai dano. Vale, aprendido que a telaraña fai dano. Hostia. Estos bichos entiendo que no los pueden matar. Vale. Hostia, pensé que era una que se revolaba por ti. Non sei por qué. A ver, teñen certo parecido, a ver. Joder, non sei facer isto. Vale. Vale. Que non hai nada, ¿no? No. Vale. Unha zona moi aberta aquí, sin nada. Este xogo faiseme raro, cando hai así zonas abertas nas que non hai ningún enemigo nin nada. É como algo me pode salir da nada. Vale, aquí non podo avanzar, creo que pode haber unha habilidade aquí, ou un boss. Estou obsesionado cos bosses. Pois aquí hai unha habilidade, despois creo que xa non hai máis camiño, non? Aumento a velocidade de disparo, aumento do daño da nave e 200 de cartos. A ver, a nave aumentar o daño da nave é moi situacional porque é solo contra os bosses que hai estos random. Pero creo que vou escoller porque non sei. Calquera aumento de daño creo que se vai agradecer. E non sei se hai outra forma de aumentar o daño da nave que non sea con isto, entonces aumento do daño da nave. A mellor máis adiante incluso vas a poder usar a nave para chegar a zonas con enemigos normales, pero non creo. A estas alturas, se non se veo eso, non creo que se vexa máis adiante. Que bueno, a mellor o xogo cerrame a boca, aquí eu creo que non teño forma de chegar a la esquerda, non? Que pensades? Ah, pues sí. Pensei que no, pero sí. Pensei que no, pero sí. Sí que podaba chegado, sí.
Vale, un punto de guardado. Esto xa sabedes o que pode significar. Un punto de guardado xa sabedes o que pode significar. Abrulla. Ameiga. Hostia, chove aí no medio. Hostia, aquí está o sepulcro olvidado. Debe de ser triste estar aquí só. Vaya spoiler que che poño de abaixo xa para spoilearche que é un boss. Con todas as criaturas que hai por aquí, non sería descabellado que creer que alguén a recordaría. Sabes, faime pensar na miña propia mortalidade. Teño que sair, ser forte, derrotar algunhas bestas e marcar a diferencia. Sepulcro olvidado. Hostia, pensé que me iba a ayudar. Fue muy optimista. Oh my god, pero esto qué es, Green Pesadilla. Oh my god. What the fuck? Moito ataque. Disculpad un momento, teño que ir cagar do medo. No, vou mexar. O no. Hostia, que me sube o volumen do xogo de golpe. E agora?
Boas, estou aquí de novo. Ai, non puxen a coletilla de AFK como suelo poñer a veces. Estou reajustando o volume. Isto parece que se lle vai a olla aos cascos. Teños enchufados porque antes de abrir o stream estaban ca batería baixa. Deixademe ver se acabaron de cargar. Non acabaron. Aunque o vou desenchufar xa, porque pasa de ter o cable. Pasa de ter o puto cable. Polo menos agora. Se o cambiei a fácil. Cando me viches ti cambiar a fácil? A mellor tamén se notou o aumento de daño que fixen antes, eh? O sea, esas dúas compras no puntiño de daño a mellor notanse, eh? Eliminacións 81, esa quero dicir que morrín 81 veces. Mira, saúde máxima 30, potencia da espada 8, potencia das combinacións 12. Hostia. Velocidade de disparo 1 de 5. O sea, hai 5 melloras para a velocidade de disparo. Interesante. Bueno. Es que teño o volumen super alto ahora. Aí o Windows está-me facendo unha idea de olla. Ainda non dou lido ese ataque, eh? Modo Enrage. Oh! Vale. Vale. Non é tan difícil, pero bueno. Vaime costar un pouco, eh? Creo que me vai costar un par de tries, polo menos, máis. Non sei, estou dicindo agora vou morrer 10 veces, non? Pero me refiero que o aumento de dano, as mellores que fixen no aumento de daño estánse notando unha animalada, eh? Non pensei que se iba a notar tanto. Teño que empezar a ler eso porque non o estou facendo ben. Bueno. E que o salta hacia abaixo saca moito, eh? What? Ese ataque non. Hostia, os pinchos das paredes, que non o vía. LOL. Buah. Buah, que ese ataque foi novo, tío. Ese ataque foi novo, eh.
A tomar polo cu. Que cabrón. E remátamo el. Anda, vaya. Baixo toda esa porquería de móvil parecía que era un espíritu normal. Que non era tan malo despois de todo. Estar aquí só durante tantos anos fixo que arremetera contra nós. Adiante, Ico. Eu axudarei a este espírito a regresar á morada dos espíritus para que poida reunirse cos demais. Ah, pensei que fixeran o boarrada, pero non. Vale. Contra este boss, este ataque era bastante clave. Como acabas de ver, con esto destroceino bastante, con este ataque. O que pasa é que cando estaba no medio do boss, creo que non podía, non me deixaba facer este ataque. A ver, eu creo que este xogo tamén, como vedes, os bosses non fan, ou polo menos este e máis a planta, non fan daño por contacto como tal. Non sei se me explico. Eso tamén facilita bastante as cousas. Vale, non sei se habrá xa unha habilidade aquí. Ah, un núcleo, vale. Entonces vaise pegar as outras sillas, entendo. ¡Pum! Por debaixo, vale. Interesante, Interesante. Moi interesante. Claro, ahora hai camiños que se van a abrir nas outras sillas, que a mellor antes me parecía que podías ir para baixo, pero realmente non podía, pero ahora sí. Vamos, entendo eu. Este núcleo non debería aparecer unha animación diferente. Non sei. Da igual. Vale, vamos a ir por aquí. Mira, de feito, este camiño vai para conectar ca unha das illas de arriba. Illas está Yorteño, Ibernés e Lupina. Morada dos espíritus. Oh, xusto para onde vai ir este agora. Ah, vedes o que vos decía. Aquí había un camiño para baixo e non había burato, e agora sabedes que ao unir as illas apareceu. Entonces confirmamos o que estaba dicindo eu. Entonces en teoría debira haber un camiño novo ali adiante. Espera, esto. Ah, no. Vale. Casi me molo. Bueno, al final, o mismo ataque por gilipollas. Espera, aquí se salto para baixo. Ah, non, non hai nada. Casi me como daño pola auga. Ah, mira, rompeu a madeira aquí. Vale, aumento de velocidade de disparo e a da de escalada. Vou pullar esta para ver a diferencia. Teño curiosidade. Sí que se nota, pero... Meh. Moitos esqueletos aquí. Hai algo por aquí? No. Nada.
Vale. Ahora entendín o da palanca. Xa que hai unha estación de gardao aquí cerca. Vou non usar. Ah, mira, cambiei de illa ahora, non? Sí. Que hai un cambio entre illas, non? Ai, non, vale. Pero sí de zonas, digamos. Fun polos pinchos por machoca. Ruínas espectrais. Hostia. Vale. Brasileiro creo que antes co anterior boss levou unha decepción porque o estaba xa matando algo fácil, o sea, é como en plan, ahora non morre tan facilmente. E claro, o atractivo deste stream é verme a min tilteado, ou manquear, ou cabrearme, vendo como perdo a paciencia. Se me ve xogar ben, xa non ten gracia. Curioso, pareceme curioso porque noutros streamers sería ao revés, non? Ver como digamos o pasa fácil é a atracción, non? Pero bueno, non sei. A ver, digo eu que tamén cando xa lle vas collendo o truco ao xogo vai facilitándose. Aparte que eu xa comentei que habrá momentos nos que haxa cousas que a mellor non é o caso deste xogo, pero hai en algúns Metroidvania que cando consigues habilidades... Hostia, resucitaron dos bichos, ¿no? Cando desbloqueas habilidades, en certo modo, vaise máis fácil. Non ten por qué... Vale. Acaba de quedar como o cu. En certo modo, vaise máis fácil, pero non ten por qué. Arriba non chego. Llanuras chuviosas. Curioso que veuse a chuvia aquí e de repente xa non. Fixades vos que vai quitando a chuvia que che aparece diante progresivamente, pero no momento que vin aquí veuse a chuvia. Bueno, un detalle que vin eu. Oh. Vale. Vamos a seguir subindo por aquí. Guardaría, pero... No. Bueno, non sei se ir para atrás e guardar. Hostia. Quere matar, aplastándome. E fixo me dá, será cabrón? Vale, pensei que me daba tempo. Mini enfrentamento. Ah, iso é novo, carallo. Madre que vos pareu. Hostia, un punto de salvado. Ah, que os podo matar no aire. Acábame de enterar agora. Aquí igual hai unha habilidade. Correcto. Tería máis dificultad se houbera pinchos polos lados esquerdos tamén.
Hostia, que vou ao mesmo sitio, ¿no? Cada dar a volta inteira, nada máis. Hombre, o sabio. A maioría das criaturas detestan a chuvia, pero a min faime sentir ben. Vale. Vale, podo ir para a dereita. Por aquí cortanme o paso de forma... Vale, por aquí... ten pinta de que... se unirá o camiño con outra illa e podremos seguir avanzando por aí máis adiante. Espera, aquí... Non se pode ir correndo sin paraguas, que está caendo. Ven que che presto un. Vale. Vexo chungo aquí, A primeira. GG. Vale, aumento de velocidade de disparo. Recupera automáticamente flechas perdidas e 200 de cartos. Esto. Hostia. Ah, que esto é munición infinita. O sea que ni siquiera che vais a munición spameando. Está moi rota esa habilidade. Ou está mal programada ou está moi rota. Eu creo que a puxeron mal, porque isto basicamente é en plan munición infinita, non é que recupere munición infinita. O sea, xa nin me baixa, porque salta o trigger de recuperar a munición e incluso aínda que estés disparando. O sea, quero dicir, comeza a regeneración incluso aínda que estés disparando. Eu pensei que mentras disparas non recuperas a munición. Igual que moitos RPGs non recuperas maná mentras lanzas habilidades. Pois aquí sí. Pois nada, esa mellora veume cojonuda, vamos. Porque agora a munición creo que tamén era unha cualidade que ibas aumentando. Pero acábame de dar conta de que aumentar a munición ahora non sirve de absolutamente nada. Ou está bugueado, imaginadevos que agora reinicio o xogo e eso cambia. Pero que isto ahora pareceme moi roto. De feito, claro, recupera munición no momento que impacta. Acábame de dar conta. Por eso que cando... Claro, as flechas que gasto recuperoas cando impactan. Basicamente munición infinita. Non sei se... espera, a mellor ao darlle aos inimigos... E a mellor... Ah, vale. Ahora entendino. Ahora sí que lle vexo sentido. Vale, non a recuperas se golpeas ao enemigo. Vale.
É que xa, senón non lle estaba vendo sentido. O sea, recupera la munición se non impactas ningún enemigo. Vale, vale, vale. Pues entonces parece unha estupidez. De parecerme chetao, parece unha estupidez ahora. O sea, curioso me parece, pero... Porque, non sei... Recupera automáticamente flechas perdidas. Bueno, xo di ben a habilidade, verdad? Recupera automáticamente flechas perdidas. Vale, o sea que é algo pa mancos. Vale, este paraguas sírveme para chegar aquí. Hostia, que mancada. Igual non debín gastar o salto. E podo atacar para arriba e non o fago, tío. Que son imbécil, De verdad que son imbécil, Merezo morrer. Te echo paraguas no cubo cuando te vayas, gracias. Vale. Vale. Uy, aquí no sé si vaya a ver algo. Ico, non te preocupes, vin a salvarte. Que non te perdestes. Non fai falta salvar as apariencias, Ico. Non engañas a nadie. Comigo ao teu lado xa podes explorar a salvo, vamos. Bueno, en serio vai vir este comigo? En serio? Vai vir o payaso este comigo. Vale. Sabe escalar, cabrón, Vai repetindo que eu fago. O sea, é un modo espello. Había. Oye, aí non podo chegar. Aquí creo que me falta una habilidad nova, O necesito paraguas. A un punto de salvado. Menudo pedazo de traballo en equipo. Sabes, Ico, podríamos aprender un par de cousas. Podrías aprender un par de cousas de mí. Cuidáis máis de un par de cousas. Rolen centos delas. Moitas cousas. Bueno, ahora cando ven un momento no que vai quedar mal. Mira que bestia. Menos mal que estou aquí para salvar, chico. Bueno, vai no comer ou algo así. Apártate e prepárate para que te inspire.
Pero se non está facendo nada. Eu pensei que... Eu quería ver atacar, a ver o que facía. Quería ver o que facía. Eu pensei que iba a facer unha demostración. Bueno. É que como non vi a introdución, pensei que non había enfrentamento. Hostia puta. Hostia, pero isto vai me matar. Puta merda. Vale, vamos alá. Pero como salta esa pedra? Ai, bueno, que evasiva, joder, Manolo. Manco. Joder, son manco, Olvídome das habilidades que teño. Joder. Este era fácil, pero eu estaba manqueando de lo lindo. Vaya, matei. Bueno, supoño que non debería levarme todo o mérito, por suposto. Non debería logar sin os meus fieles zapatos. Abrían os pés e daban axilidade, así que puden distraer a bestia mentras ti te revolcabas. Os antes merecen a mitad do mérito. Bueno, supoño que ti tamén axudache, Chico. Así que supoño que debería darche as gracias. Ui, costoume dicir eso. Bueno, vémonos, Chico. Alégrame haber podido axudar. Que porco, Ao final non é tan porco porque dou as gracias, pero ainda así é porco. Recórdame a certa persona, sigo dicindo. Que xa o dixe unha vez, pero bueno. Unha habilidade. Que habilidade será? A do paraguas. Disparo nube. As lanza flechas que deixan rastros sólidos. Con disparo nube podes crear flechas que deixan rastros sólidos. Para cambiar entre tipos de flecha pulsa RT. O tipo de flecha se debe mostrarse así, vale. Bebe hostia, digo outros. Hostia, acabáramos. Hostia puta, e non gasta munición. Oh yeah. O chetadón, Ahora podo voar, como que andí. Acabáramos. O Gabi sigue canxeando dos chistes a pesar de que non contei o anterior. Veña, vouche contar un. Xa que, a ver, non sei se hai moita xente aí, porque levo desde as 19:49, é dicir, desde fai media hora, nadie falou. O sea, estamos falando de media hora, Media hora sin haber falado nadie no chat. A ver, sin haber escrito. E agora checas ti e dime, bebe hostia. E pídesme que conte un chiste. Falando de chistes, vou contar un de beber. O sea, falando de beber, quería decir. Bueno, o tema é, isto é un fulano, dous fulanos que van a un bar e dille un ao outro, vouche facer unha proba. No, perdón, que estou contando mal. Tilteome hasta contando chistes. No, a ver, son dous, sí, petei. Son dous fulanos que van a un bar e atópanse con outro. Entonces, o primeiro deles dille ao que se encontraron. Dille, vouche enseñar unha lección. E claro, o amigo del, vindo percal, xa lle di, a ver, cuidado co que faz. E dille, no, nada, está ben, non te preocupes.
vai e dille ao camarero: "Pome 5 cubatas". E o camarero todo pillado: "Como que 5? Si, ti pome 5 cubatas". Vai o camarero, ponlle os 5 cubatas e o tipo en plan ras, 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 bebe os 5 prácticamente de golpe. E nada, o tipo vai, colle o fulano co que lle está demostrando eso, xa queda pillado porque veo beber 5 cubatas e vai desto dille: "Camarero, ponme ahora 4 cubatas". Vai, coño o camarero, ponlle 4 cubatas e outra vez ras, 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 ras. Así, despois pide outros 3. E xa o camarero en plan: "Seguro?". Ras, ras, ras. Despois pídelle 2. E xa o tipo en plan, todo cheo, e vai e soltalle: "Daste conta de que canto menos bebo, máis borracho vou?". Vale, xa sei que non ten gracia, pero é unha anécdota miña, exacto, debullador, é unha anécdota miña. Hostia, pero guiar raid, joder, debullador, en serio. En serio. Bueno, esto... cortádevos un pouco, Solo vos digo eso, cortádevos un pouco. Cunha cousa é risas entre nós e outra cousa é poñelos no stream aí para que o vexa calquera. O sea, cortádevos un puto pouco, sabes? Solo un pouco, sabes? Cago en Dios. Me tocar os cojones. Vale, 8 horas levo, agora que me dou conta, 8 horas 22 minutos. Vale. Xa chos devolvín. Se non che chegaron, vai os pedir a veces. Porque basicamente é culpa da plataforma, se non chos de... Hostia, vale. Non podes crear máis de unha. Vale, ten sentido, se non estaría rotísimo. Sí, oxe, a veces eu falo de tilteadas do xogo, pero hoxe estades vendo que no chat o que están intentando é que me tiltee por algo ajeno ao xogo, alleo, digamos. O sea, vaya fulanos teño como amigos, macho. Vaya fulanos teño como amigos. Pero son entre eles hai un que cando lle facían o mismo nos seus directos ou lle facían algo moito menor, cortádevos, ou che muteaba ou directamente che baneaba, mellor incluso. Eu estou de bo humor, Solo estou dicindo factos ahora mismo. Si eres un dictador, Gabe. O que máis critica resulta ser despois o que máis... O que máis dá pé a eso. Vale. Aquí creo que había... Bueno, aquí realmente non hai nada. Esta habilidad creo que ten que poder usarse en algún sitio, está claro.
Vale. A dónde podo ir agora? Vou ir aquí. Xa suele dicir a frase: con amigos así, quen quere enemigos. Xa suele dicir a frase. Mira, ahora é fácil este. Mira que fácil é. A que te refieres, Gabi? A ver, sorpréndeme. Vale, unha encerrada. Vale, acabo de comerme daño, eso normal. A fame non ten lógica. A fame ten lógica. A fame ten lógica. Como que non ten lógica a fame? What the fuck? Puto Gabi. Como que aprende a ler? E logo non pos, sabes o que ten lógica? E posme a fame. E despois disme o que non. Pero a fame sí que ten lógica. O que non... Que é o que non ten lógica, non sei, dime ti, a ver. Non sei que me queres contar, Gabi, que estás en plan... Bo. Ese é o que non ten explicación científica, non? O que non pode explicar a ciencia. Puto Gabi, É que, de verdad, contigo nunca sabes por onde vas ir, É increíble. Hostia. Que tiñalle que disparar a bola esta. Gustanche as estatuas? Fixen a seu, representan as tres grandes bestias da illa das cinzas. Usan para bueno, espantar as pragas e non se coman as flores. Vale, pues moi bien. Alégrome por ti. Manolo, apaga o stream e corre por ali. No, ao final parece que me estades incitando vos a que o corte, tío. Pero por que estades tan... como tan... non sei. Noto vos un pouco alterado. Hostia, que susto. Pensei que había alguén berrando e resulta que é o Prime que me acaba de tirar Jaco. Vedes, aprendede de Jaco, que tírame primes. Bueno, a ver, Gabi tamén nos tira, debullador podía aprender. É o debullador o que ten que aprender. Moitas gracias por ese prime, que dache un máis e consigue xa os 24 meses, os 2 anos. Boas. Moitas gracias por pasarte. Vale. O sea, cando fas esta habilidade consigues certa inmunidade, igual que no Hollow Knight. Estás castigado sin Prime por 6 AI. Eso que ven sendo. Non sei o que ven sendo AI. Que medida é esa de tempo? Non sei se quixeches dicir anos, pero AI eu non sei o que ven sendo.
Vale. Bueno, esta habilidad realmente está tan rota que mirad. É que básicamente isto está tan roto que os pinchos xa me axudan. Non sei se pensaron ben na habilidade da nube esta. Oh, unha peza! Bueno, me falta unhas cuantas. Cantas teño ahora? Solo unha. O sea, me falta unhas cuantas para mellorar a nave outra vez. Vale. Vale. O sea, ahora mismo llegué a 3 illas, si no me equivoco. O sea que eran 5 en total. O sea que ainda me faltan 2, O sea, a illa Cinzas, que xa mencionaron bastantes veces. Ah, bueno, a Oro Oriental, esta sí que a visitei. Quédame unha. Hai unha... E aquí é onde están os bosses chungos. Se supón. Vale. ¿Qué pasa, Gaby? Hostia, aquí... Ah, no, aquí xa estive. Aquí xa estive. Vale. Pois... vou ir aquí. Nada. Oh, non podo pasar. Shit happens. Ah, aquí non viñera desde que teña habilidade escalada, No, aquí non viñera. No. O sea, ao escalar vais. Que falso, ¿no? Oh. Fixe, estou non facendo mal. Teño que saltar e despois facer a flecha. O sea, facer a flecha e saltar, dixo no ao revés. Aí está. Cal foi o objetivo de subir aquí? Hola. Desbloquear esta parede. Ah, vale, sí. Desbloquear la parede. Vale.
Vale. Merda. Bueno, supoño que antes, como dixen que levabades media hora sen falar, igual vos alterei por decir eso. E igual dixeron, vale, queres que che falemos? Tomade. Imagíname que veo por aí os tiros, o mellor. Vale. Isto supoño que me levará a unha habilidade, porque non entendo a movida de... Hostia, como a mí me daño, Acabo de dar a volta e agora xa vou pro mesmo sitio. Hai unha peza aquí. Acabo de comer, me dan. Vale, outra peza da nave. Creo que a nave ao final é a que che permite desbloquear tamén o acceso a outras illas. Hostia, quedouse o xogo sin música. Ahora. Ajá. Bueno. Podemos ir aquí. Non sei se habrá unha zona nova indo para a dereita de todo. Ou podo ir para a illa da esquerda. Ah, mira, teño novas cartas. Ola, Ico, conseguín levar o espírito do sepulcro olvidado hasta a morada dos espíritus. Reunirse cos seus amigos e parece feliz. Polo que non te pasa se tes un rato libre? Bueno, vémonos. Vale. Ola, Ico, escoitei que estuveches plantando nos xardíns colgantes. Talvez non o sabías, pero non me dá nada mal a botánica. Tras unha arda batalla non hai nada máis excelente que cuidar das miñas plantas. A que non te imaginabas que tuvese un lado eterno. De feito, teño unha tenda de xardinería en llanuras chuviosas. Pásate algún día destes. Ola, Ico, como van as cousas por aí arriba? Se che costa avanzar, proba a recoller melloras en zonas que xa visitaras. Na cidade celeste hai unha tenda que marcará no teu mapa por un módico precio. Ti podes, Ico. Ola, Ico, estuvo ben poder colaborar contigo. Estaba pensando, cando chegas Illa Cinzas, quizás podrías virme botar unha man. Así que sei que ali hai 3 grandes bestas, polo que incluso unha ave dura de pelar como a min pode virlle ben unha axudiña. Que me dis? Ah, que é unha ave. Hostia, pois nin me conta me dera.
Goba, hostia, hola Ico, dixéronme que estás, que che está indo moi ben para salvar o mundo. Para darches gracias fixen un dibuixo de nós, espero que che guste, Goba. Este é o axudante do Snoot. E claro, puxo un dibujo de cun aspecto horrible, adrede, claro. Podría pagar, porque non é pa tanto o que me ofrece. A ver, cantos cartos teño agora? 2000. O que pode comprar melloras. Dixen que a seguinte mellora que iba a comprar iba a ser aumentar o daño das frechas. E creo que vai ser o que vou facer agora. Vale. E vou nos aumentar outra vez. O aumentaré o da... Vou aumentar o da espada, porque o da espada a vista está que me cundeu moito a mellora antes, as dúas que fixen. Entonces teño claro que vale. Nesta illa ainda teño outra mellora máis por conseguir, unha habilidade, quero decir, o núcleo e unha peza de nave, e ademais 6 melloras máis. Ainda que realmente aquí a estea das plantas, pero creo que podía, non sei se aquí, creo que a habilidade que teño agora me permite subir, sí. Aquí antes non podía seguir avanzando, pero ahora sí. Vale, aquí poñen a proba a habilidade. Hostia, que casi me acabo cayendo, Aquí estaba nosa amiga planta esta. Vale. Aquí, o sea que aquí teño varios camiños. Hostia. Claro, é que o camiño vai desaparecendo cada vez máis rápido. É algo que me despista. Vale, por aquí levamos ao sitio de antes. Mira que beleza toda esta basura. E a pensar que a xunta desta illa quere limpiar isto é unha lástima. Hostia. Isto sí que é unha rata, non? Un roedor. Supoño que aí arriba non habrá nada, pero... No, aquí non hai nada. O burato. Creo que aquí había un bicho chungo, ¿no? Punto de salvado. Bueno, de feito foi o que dixera a tipa da planta, que aquí podía comer moscas. Hostia. Vale. Bueno, pues esta zona non podo baixar por aquí, ¿no? Vai quedar para o próximo día. Creo que hoxe xa tuvemos unha dosis bastante generosa de stream. Non sei que opinaredes, pero bueno, da igual. Ao final, cada un pode opinar o que queira.
Vale, pois xa teño máis da metade do xogo completado. Casi 9 horas de partida, poucas mortes, di brasileiro, claro. É o que vos decía antes, el quería verme morrer e por eso está defraudado. Sí, a verdad que os dous últimos bosses foron bastante chiste, en certo modo. Porque incluso manqueando e tal, dándolles cera, matábalos enseguida. Realmente sí que se daba a sensación de que como se o xogo se volvera máis fácil de repente. Pero eso está por ver, porque xa vos digo, o aumento de dano notouse moitísimo. O aumento de dano, eses 2 puntos de dano a maiores, e agora comprei un terceiro, notáronse moito, verdad? Teño que dicirlo. Non pensei que fose a ser tan bastada o cambio de dano. De feito, o normal era que chegaras a un punto no que o xogo che incitara a ter que ir pola mellora de dano para que se facilitase a cousa. De feito, eso pasoume no Hollow Knight. No Hollow Knight cheguei a un punto no que me dei conta que se non tiña un aumento de daño, o sea, creo que xa non daba pasado, non sei se era no boss final ou onde fora, que cheguei a un punto no que dixen necesito o aumento de daño. Que pasa que o aumento de daño no Hollow Knight era moito máis sustancial, non era un punto de daño como neste xogo. Era moito unha mellora moito máis notable. Entonces aí sí que había un escalado máis claro de se non consigues daño vais a che poñer todo costa arriba. Que obviamente unha persona pro pues non necesita aumentos de daño porque che vai a esquivar casi indefinidamente todo ou incluso indefinidamente. Pero bueno, ese é outro tema. Vou no deixar aquí, gracias por ver este stream e vémonos no seguinte stream. Ata logo, chao.